Tras analizar en profundidade as contas da Xunta para 2026, o BNG do Barbanza denuncia o abandono que someten a comarca, esquecendo partidas comprometidas e longamente demandadas pola veciñanza dos 4 concellos. Os nacionalistas presentarán un paquete de emendas por valor de 38,4 millóns de euros, centradas en proxectos estratéxicos para a puxanza da Bisbarra, entre eles a dotación de chan industrial co desenvolvemento do polígono comarcal ou o pulo definitivo o Parque Empresarial de Ribeira. Tamén a necesidade de mellorar a calidade das augas a través dun plan integral de saneamento que contempla unha nova edar para Boiro. Non valen parches, como ven facendo a Xunta de Galiza nestes últimos anos, e hai que tomar medidas estruturais. E a primeira medida estrutural para que esa produtividade empece a remontar é, dende logo, mellorar a calidade das augas e o saneamento nos concellos. E para iso propoñemos unha actuación fundamental que levamos xa algúns anos propoñendo. Para un concello xa mediano, como é o concello de Boiro, de máis de 18.000 habitantes, propoñemos unha nova depuradora e asignamos unha partida para ela de 12 millóns de euros. É fundamental, insisto, que o saneamento nos concellos revirta precisamente na calidade, na mellora da calidade das augas da ría para que se poidan empezar a recuperar. En materia social, os nacionalistas votan en falla proxectos como a ampliación do Hospital do Barbanza, a creación do Centro de Día de Rianxo ou as residencias de Boiro e Ribeira, así como novas escolas infantís en Ribeira na Pobra. Unha serie de melloras nos centros de ensino tamén de toda a comarca, desde Rianxo hasta Ribeira, donde incluímos un total de 5 millóns de euros para todas estas reformas, porque hai centros que literalmente se están caendo a cachos. E tamén neste apartado social non podía faltar, evidentemente, o máis social de todos, non? E o máis social de todos é atender as necesidades dos maiores desta comarca. Seguimos agardando polo Centro de Día de Rianxo, un centro de día prometida a colaboración da Xunta dende hai anos pola propia conselleira de Política Social e que se continúa agardando. Ou, por exemplo, por a residencia de maiores de Boiro, que é, efectivamente, unha demanda que leva anos precisamente nos titulares, pero que non será satisfeito. A esta residencia, en concreto, a creación dunha residencia de maiores na localidade de Boiro, asignamos unha proposta de 2,5 millóns de euros. E, como non, temos que falar tamén da inexistente residencia, a día de hoxe, residencia de maiores do concello de Ribeira. As emendas inciden tamén na necesidade de mellorar as comunicacións da comarca, co humanización de varios treitos da AC305 e o tan demandado estudo de viabilidade dunha conexión ferroviaria. Outras demandas refírense á remodelación da fachada marítima de Rianxo, a reforma integral da estación de autobuses da Pobra ou a recuperación do bordo litoral da Ribeiriña coa adquisición da antiga nave de Adasa.